Hola, boas. Son Bea Campos, e nací nos anos 80 en San Xuxo de Sacos, Cotobade. E ali, aínda que a maioría da xente falaba en galego, criaba os seus fillos en castelán. Dábase o curioso caso da inclinación de cabeza lingüística, polo que se a persoa falaba con a xen así, de frente, pois usaba o galego. Pero se tiña que falar cara baixo ou cara arriba, inclinaba a cabeza e usaba o castelán. É un concepto un pouco complexo, así que imos facer unha recreación, unha viaxe no tempo ata finais dos anos 80. Para que nos entendamos, a persoaxe protagonista vai ser a miña boa, Celsa da Fonte, que vai falar comigo, Beatriz, duns cinco anos, e co meu avó, máis mm, ou menos así, Jaime, duns 50 anos. <coughs> Jaime, aonde vas coas tesoiras de podar? Non irás cortar o limoeiro. Beatriz, eh? a ver, que te pongas el abrigo, eh? que hace frío, venga, venga, venga. E se si tienes calor, pues lo anudas á la cintura e santas pascuas. Jaime, eh, como que te molestan as ramas do limoeiro? Imos ver. Esas baixas, ni se chocorra podalas, eh? porque son as que me quedan á altura da man. E o aeira, que ali non hai ni luz ni nada, vou pola noite incluso cos ollos pechados, Jaime, cos ollos pechados, e a to por limóns, bótanse, mi amán, bótanse, mi amán. Beatriz, moi ben, pusistes el abrigo. Moi ben, pois pues agora tamén a bufanda, si ben enroscadita alrededor del cuello e tapándote a boca para que non te entre o aire para dentro. Moi ben. Ai, Jaime, se che molesta o limoeiro, eh? vamos ter un problema, eh? porque che molesta o limoeiro e non che molesta a viña, que estás en podar, non sei que dirán os veciños, eh? a monte, tes todo a monte, ai, na monte. Beatriz, Beatriz, sacaste ese abrigo. que que haces en el suelo, como que te mareas, nena, Venga, arriba, pónteme el abrigo. Jaime, deixo o limoeiro. Beatriz, el abrigo. Jaime, o limoeiro. Beatriz, el abrigo. Jaime, o limoeiro. Chas, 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 chas. Inclinación de cabeza lingüística. Pero esta inclinación de cabeza non se daba só cando era cara baixo, non. Esta inclinación de cabeza tamén era cara arriba. A miña avoa usaba o castelán cando falaba co que eu denomino o sector divino os santos, o cura, o médico, os meus mestres da escola e as miñas curmáns de Vigo e de Orense. Castelán para todos. En cambio, coa xente normal, pois o galego. Este curioso caso non, non sucedía así por arte de maixa, non. Era o resultado de unha represión lingüística que comezou nos séculos escuros, se instaurou no franquismo. Recoñezolle unha gran eficacia o franquismo. Se. A miña nai, un bo día, farta de tanto xiro de cabeza e inclinación lingüística, decidiu espertar, espertarnos a todos e a todas. A miña nai comezou a falarnos en galego. As súas fillas e os meus avós, despois dun xoque inicial que non entendían nada porque de repente cambiaban as cousas, pois fixeron caso e comezaron a falar tamén eles con nos en galego. E despois as cousas, as cousas cambiaron. Comezaron os debuxos animados en galego, o Xabarín Club, comezaron, comezamos a ler en galego, comezamos a facer teatro en galego. E pouco a pouco aquelas nenas foron medrando e agora somos grandes defensoras da nosa lingua que é o galego e é máis Tamara, a miña irmán. Ten un neno de tres anos que se chama Xurxo e que fala en galego que dá gusto escoitalo outro día e andando pola rúa e unha veciña achajouse a él e que fixo a veciña para falar co Xurxo inclinou a cabeza e dixolle Ai, jo, ai, Jorge, tú abuela tiene perritos, verdad? E o rapaz inclinou a cabeza para arriba e dixolle «No» a miña aboa non ten perritos, a miña aboa ten cans. As cousas van cambiando. E claro, supoño que moita xente está vendo este vídeo cómodamente na súa casa. Estón ou estón no sofá. Cun gato ronroneando no colo. Ai, pois sí, tranquilamente, falo vos a vos, os que estades na vosa casa. Pepe, Luisa, Jennifer, precisamos da vosa axuda. Por favor, producción, realización. Preciso un plano curto, por favor, un primeiro plano. Ben, é que, é que, é que somos, somos a derradeira, a derradeira xeración que coñece os ditos, contos, lendas, arrolos, loumiños en galego. E temos que despertar, precisamos unha auténtica reconversión Lingüística. Sí. Y más. Y más, ¿Cómo digo esto? Esto es un poco incorrecto, políticamente incorrecto, que voy a decir: a gente que, que falades en castellano por causas de destino, como me pasaba a mí, precisamos que cambiades, e que criedes esos vosos hijos en galego. Sí. Esta gente estará pensando: Levo toda, llevo toda la vida hablando en castellano, ¿y ahora cómo hago? ¿Eh? ¿Cómo cambio de un día para otro? ¿Qué va a pensar la gente? Mira, es fácil. Eh, por exemplo, a xente que comeza criando os fillos en galego, pois primeramente ten que parir os fillos. Niso non me meto, a verdade é que non é nada sin Pero unha vez que o rapaz xa está fora e na casa, pois comezamos cos arrolos, cos alumiños en galego. Ensinémoslle o noso bebé a nomear o mundo en galego, a descubrir o mundo en galego. Primeiro, o mundo galego que te máis cercano que o rodea. Primeira, primeiro de todo, o seu corpo. Comezamos cos ditos, cos ditos que nos ensinan a espertar e a nomear o noso corpo, a cara. Este olliño pimpilín, este olliño pimpilán, este nariz narizán, esta boca pide pan, este queixo non llo dá, arríncate cabalán. E as orellas, isto que son, orellas ou campás. Orellas, se son orellas hai que comelas, ña, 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 ña. E se son campás hai que tocalas. De lindi lan, de lindi lan, de lindi de, de lindi hop. Esta veiga é túa, esta veiga é túa, sí. Pois se esta vega é túa, esta vega é túa, arrinca este marco. De paso, tamén ensinamos pois, os principios básicos da concentración parcelaria. Se esta vega é túa, esta vega é túa, pois arrincamos o marco, como que fai aí no medio, que senón, con o marco no medio, non xa dá para meter unha máquina, nin nada. Ah, e, e, e o bebé vai medrando, vai medrando, vai medrando. E descubre as súas mans, e eh? toca palmiñas que ven a mamá, Toca palmiñas que logo virá E papá, toca palmiñas que ven o papá Toca palmiñas que logo virá E o bebé descubre a man, o títere Descubre os dedos e este foi o mar e non pescou nada. Este foi o mar e pescou unha pescada. Este quedou en terra e lavou unha ben lavada. Este que veo en terra e fixo unha calde e dada. Este lambón la cazá, papou na ben papada. Má morta, ma morta, vai petar na túa porta. Temos ditos que nos ensinan unha chea de cousas. A vestirse, a lavar as mans, a contar, Tamén pois, nos poden ensinar a votar as sortes. Nunca... Ui, que se me veo a, a trampa. A votar a sortes. Agora, nunca fer rifar un gato que enlle toque o número 4. 1, 2, 3, 4. Con ja. Cos ditos podemos aprender unha chea de cousas. Hai ditos máis sinxelos e outros xa bastante máis complexos. Como, por exemplo, os recitados dialogados. Que iso xa é de nota, eh? Tantarán tan, a onde vas vella? tantarán tan, vou pa Pontevedra, tantarán tan, que vas buscar, tantarán tan, unha presa de sal, Tantaran tan para que o sal, tantaran tan para facer o caldo, tantaran tan para que o caldo, tantaran tan para ayudar a vellas, tantaran tan para que son as bellas, tantaran tan para xañar o millo, tantaran tan para que o millo, Tan tan para ajudar as churras, tantaran tan para que son as churras, Tan tan para poñer os ovos, Tan tan para que son os ovos, Tan tan para ayudar o crejo, tantaran tan para que o crejo, tantaran tan para dicir a misa a tradición oral, a nosa primeira literatura, que nos dá unha aperta e nos di que non estamos sós, que non estamos soas, que pertencemos a unha mesma comunidade, a un mesmo povo que nos coida, que nos quere e que nos protexe cunha mesma lingua. Tedes que despertar a vosa tradición oral, lembrar eses ditos, eses aloumiños, que vos dicían cando erades pequenos e pequenas. O mellor de todo é preguntarlle pois, o voso pai, a vosa nai, a avó, a boa, e tamén as veciñas e os veciños. Si, sí. sei que o mellor algún de vos neste momento está pensando Beatriz e Morber. Eu vivo en Terrocedeira, no centro de Vigo, nun bloque de edificios. É un pouco raro que lle vaya a preguntar o veciño do terceiro C como, como se fai un dito para lavar as mans. Sería extraño. Si, sí igual sí. En Migallas Teatro, a compañía teatral familiar, pensamos niso. E creamos xa fai moitos anos un portai que se chama Orella Pendella, e ali hai milleiros, milleiros de ditos, de xogos, de alumiños, de cancións. Nos comezamos ese proxecto, pero un proxecto aberto donde moitísimas persoas foron introducindo os seus ditos, como ellos contaban a eles e a elas. Ali están ben explicados e tamén Tamén hai audios que podedes escoitar e así poder repetir e xogar con eles. Como se chamaba? Orella Pendella para recordálo, que é mellor que un dito. Orella, pendella, vaina, leña, senón, ves de hora, dormirás. Fora, cos canciños da túa dona. E aproveitase estas ricas as orellas para baixo. Así. O neno a nena na casa comezamos a criálo en galego para que descubra o mundo, pero non só con ditos e alumiños, tamén con música e tamén con contos. Dende o principio de todo, cando é un bebé, comezamos xa a contarlle contos, pero que tipo de contos? Cales son os máis axeitados para eses primeiros meses de vida? No tocante ás texturas e materiais, buscamos contos blandiños que os bebés poidan coller facilmente. Tamén nos interesan os acartonados, e iso sí, que teñan as esquinas as esquiñas redondeadas, que teñan os fondos lisos e os elementos estén claros para que eles poidan lelos, que poidan lelos ben e tamén que poidan chuchalos mm, ben os nenos e as nenas poderán ir xa facendo, facendo o libro un elemento, facendo do libro un elemento diario, cotidiano. E en canto a temática, para os bebés tan pequenos, primeiro comenzaremos a falarlles de todas as cousas que os rodean, a familia, a casa, os animais cercanos, os avós, as aboas, a escola e pouco a pouco irán medrando eses bebés e os contidos tamén irán máis alá. Chegará un momento en que o espírito do neno, da nena, precise conflicto. Entón, comenzaremos a contarlle contos tradicionais, primeiro de animais, despois costumes, por último, os contos maravillosos e tamén, sen esquecernos, dos álbums ilustrados. Eses primeiros museos que están na casa dos nenos e das nenas, un museo aberto ao mundo, o álbum ilustrado. E onde podemos atopar todos eses contos, todas esas historias, diredes, nas librarías. Sí, nas librarías, pero tamén nas bibliotecas. Nas bibliotecas aí, aí están todos os contos e moito máis material. Fai moitos, moitos anos, escoitei a Federico Martín Nebras, un gran narrador, que cando un neno nace, un bebé, nace o primeiriño que hai que facer é inscribilo, inscribilo na cartilla sanitaria. E o momento xusto despois hai que facerlle o carné da biblioteca pública. E a nós, para esta reconversión lingüística, vai nos estupendamente, porque na biblioteca toparemos moitísimo material, contos, cancións, para poder traballar e xogar cos nosos nenos en galego. Con ese carné da biblioteca pública na man temos unha gran amiga a bibliotecaria ou un gran amigo bibliotecario que nos axudará a animar a falar en galego aos nosos pequenos. Ademais, as bibliotecas son centros culturais onde podemos atopar contos, teatro, obradoiros. Imos á biblioteca e despois imos ao Concello. E preguntamos polo proxecto Apego actividades específicas para nenos e nenas ata os seis anos en galego. E se no noso concello non hai proxecto apego, pois temos que pedilo. Home, claro hai unha chea de concellos e cada ano hai máis que están ali no proxecto apego e se o voso concello non está nesa lista, tedes que ir ali e demandalo. E xa que está, despois preguntades que outras actividades hai para nenos e nenas no vosso concello en galego. E se non hai actividades ou hai moi poucas, temos que pedilas porque xa se sabe o que non chora non mama. E antes de despedirme, sei que... Alguns se está despensando. Sí, vea, Todas as ideas que, de están moi ben, pero son para criar rapaces, eh? eu non teño fillos, así que oh, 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 a mí non me toca, eu tampouco teño fillos. E conto, canto, actúo e atarrifo en galego. Despídome animándovos a todos e a todas a que iniciedes a vosa reconversión lingüística, sementemos en galego, para que a nosa lingua medre.